Moi bo día, benvidas e benvidos e moitísimas grazas por acompañarnos neste fantástico Hotel Monumento de San Francisco que hoxe acolle un novo foro del Correo Gallego. Desta volta leva por título Mulleres de Primeira porque reunimos 10 mulleres extraordinarias cas que imos falar, bueno, de moitas cousas, do que nos dé a tempo, porque os temas se las traen, ¿no? Imos falar de igualdade, imos falar de feminismo, que é a loita pola igualdade, a pesar do que moitos pensan que é, que o confunden con outras cousas. Imos falar de coeducación, de corresponsabilidade, de maternidade, de conciliación, de fenda de xénero, de teito de cristal, bueno, de temas dos que todas nos falamos tantas e tantas veces tomando, pues, por exemplo, un café cas amigas, pero temas que como sociedade temos que abordar a poder ser todos os días. Bueno, mulleres, neste caso, as que hoxe citamos, nos encanta a escolma que fixemos, podría ser outra, pero esta é moi acertada. Mulleres extraordinarias que son para nós, creo que tamén para vos, un referente pola súa traxectoria profesional, tamén pola súa traxectoria persoal, da que imos falar tamén nos vindeiros minutos. Grazas ao Concello de Santiago e a Vega Elseroski por ser os nosos cómplices nesta iniciativa, porque sen eles non sería posible, así que moitísimas grazas pola implicación. E imos comezar falando precisamente cunha desas mulleres inspiradoras, alcaldesa de Santiago, a primeira muller que ostenta este cargo tan importante na historia da cidade, Goretti San Martín. Moitísimas grazas por acompañarnos, por facer un oco nesa xenda de tolos que ten todos os días. Grazas, alcaldesa. Pois nada, moitas grazas a vos e moitas felicidades tamén por organizar este foro. Creo que sempre é moi necesaria unha reflexión deste tipo e tamén me sumo as túas palabras á escolla de mulleres que hoxe van a estar aquí. Son esas mulleres de primeira. De primeira son todas as mulleres, sí, pero hai algunhas que polo labor destacado en algúns ámbitos, pois que sempre compre escoitar. Vale a pena escoitar as súas reflexións e tomar nota en cada momento do que nos van dicindo. Bueno, pois vostede sempre se define como feminista. Teño leído moitísimas veces e ten dito moitas veces tamén que quere que o seu goberno sexa feminista e que sexa transformador. Hoxe en día ten un cargo de enorme responsabilidade, non sei se algunha vez soñou con telo. Eu creo que non, que non se imaginou vostede sendo nova, que podía chegar a ser alcaldesa de Santiago. No, penso que non. Para nada. A alcaldesa da Estrada non sei. Tampouco. Bueno, en todo caso, hoxe en día é a cadesa da cidade, pero en que momento Goretti San Martín, sendo nena, sendo moza, se decatou, foi consciente de que existían trabas, existían dificultades as que como muller tiña que facer fronte e que o mellor os seus compañeros de clase, os seus amigos, os seus irmáns, que creo que ten. Somos 4 mulleres e un home. Bueno, pois o mellor xa se notaba esa diferenza, non? Cando eran cativos. Cando foi consciente de que algo pasaba, de que igualdade real non existía? Ainda que fósemos pois, 4 mulleres e un home, as diferenzas de tratamento entre o home e as mulleres sempre foi unha evidencia. Eu creo que vamos, a igualdade de trato podía existir en algunhas familias, pero en moitas había un réxime tradicional desde calquera punto de vista, dos tempos de saída, dos horarios, do que nos deixaban facer, evidentemente que había diferenzas. Pero eu creo que para mí o que máis me marcou foi pois, algunhas discrepancias claras con algún profesor en concreto, ou vou falar disso porque xa esa persoa, bueno, infelizmente tamén, pois xa faleceu, mas era unha persoa que tiña unha diferenza moi grande de trato entre as alumnas e os alumnos, e onde se permitía determinadas, pois, ao mellor, brincadeiras, bromas, pois, de mal gusto coas alumnas. E ese foi así o primeiro momento en que experimentei unha sensación de que pasa aquí, que acontece, e de feito, eu que era unha boa estudante, vou decir, naquela altura, pois houve un momento onde un profesor me botou de clase porque non ría as súas grazas. Non? Creo que foi un momento así puntual de dicir, bueno, aquí algo pasa. Non? Que, sendo moza, que sendo adolescente. Sí, era no meu terceiro de PUP, foi naquele momento. O certo que como era unha boa estudante, pois ao final pois, todo se recompuxo e volvín, pero sempre non mantiven desde aquela pois, ese espertar, non? Que dicimos eses lentes violetas. E logo, na miña chegada á universidade,
ao chegar aquí a Santiago Universidade, nos meus primeiros cursos, para min foi moi importante a actuación dos grupos de mulleres da universidade, sobre todo grupos de mulleres de psicología, estaban xa moi organizadas, traían moitas charlas, traían mulleres que eran referentes naquela altura a falarnos e a explicarnos pois, as diferenzas, as discriminacións de xénero, os porqué, e eses momentos foron absolutamente definitorios. Marcaronme para toda a vida xa, con mulleres referentes, eran épocas onde nos xuntamos, pois, eso xente que foi moi activa, moi importante no movimento feminista posterior. Pero eu xa traía, digamos, desde a etapa, polo menos da adolescencia, xa traía aí a miña espiña cravada, non? De por que esas diferencias ou esa discriminación no trato, neste caso concreto, pois, no parte do mundo educativo. Pois na política tamén tería algunha experiencia, non? Imagino, non? Un pouco, non sei se tan exagerada como a dese profesor, que efectivamente había moitos, pero tamén na política se perciben esa diferencia de trato, non? E de perspectiva en todo, non? Todo se cuestiona moito máis cando eres muller política, empezando polo propio aspecto persoal, non? Pero seguindo con todo. Sí, sí, evidentemente que eu creo que iso non é que teñamos que esperar a hoxe a que acontecese, senón que non o tes que pasar ti para que o vexas. Eu levo moitos anos vinculada, aínda que fose desa parte de abaixo, como persoa de base, como persoa que está pues, axudando e colaborando coa organización, e levamos vendo pues, moitas veces discriminacións en mulleres, calquera muller, de calquera agrupación política, da igual, non da miña, de calquera que non vise en algún momento que houve unha discriminación por ser muller, eu creo que é porque ao mellor necesita esas lentes violetas, non? Para mirar e para fixarse. Esa discriminación existiu, afortunadamente máis do que existe hoxendía, hoxe avanzamos en todos os terreos, tamén neses, e tamén conseguimos que houvese solidariedade entre mulleres. Eu creo que son os momentos realmente bonitos de cando pues, alguna muller se comete unha injustiza con ela justamente polo feito de ser muller, e como outras de outras agrupacións pues, acaban solidarizándose dicindo isto non pode ser, isto non pode acontecer. Creo que tamén temos experiencias nese sentido que marcan que a sororidade tamén existe no mundo da política, afortunadamente. Unha palabra moi bonita, sororidade, sí. Que non, que sí, que está como de moda, pero é bonita. Non a mencionaba eu, pero tamén falaremos hoxe moito, moito dela. Non imos descubrir a pólvora, pero sí que hai cousas que temos claro que hai que facer, non, para conseguir esa igualdade plena e real, non, entre mulleres e homes. Para vostede, alcaldesa, dúas ou tres cousas nas que sí ou sí hai que cambiar o chip e hai que avanzar. Bueno, eu creo que fundamentalmente na educación, cando se moldean un pouco as características ou os comportamentos da xente é na etapa educativa, nas etapas iniciais, eu creo que ten que haber moitísimos máis contidos transversais de igualdade en todo o sistema educativo. Esa, eu creo que é o momento xusto do cambio en que a xente experta, en que a xente pode ver as cousas e transmitirlas. Creo tamén que é necesario que haxa un cambio nas masculinidades, porque as mulleres xa fixemos moito do que tiñamos que facer. As mulleres xa chegamos a todos os sitios, conseguímolo. Ás veces é certo que se miras no mundo da política, ves que as mulleres que chegan a determinados cargos que teñen certa relevancia, acaban sendo mulleres que non teñen cargas familiares, ou nin fillos e fillas, ou nin pais e nais, ou que son mulleres que xa teñen certa idade, porque noutras non poden permitirse ese luxo. É dicir, que hai unha serie de cuestións, non, que nos levan a un perfil. Pero eu creo que hoxe, que xa as mulleres avanzamos moito e conseguimos decidir, pois imos estar aquí no mundo da universidade, no mundo da empresa, no mundo da economía, no mundo das relacións xa veciñais, no mundo da política, realmente que nos queda? Que os homes sexan conscientes de que teñen que ir a un novo modelo tamén de estar na vida, esas novas masculinidades que os fagan apreciar tamén o mundo do privado, o mundo da conciliación, o mundo de gozar da familia, e o mundo, vou decir así, de ás veces dar un pequeniño paso atrás, para deixar xustamente que sexan eles, que sexan as mulleres as que dean o paso para adiante de poder estar na vida pública e na vida profesional. Non? Saber compatibilizar iso no momento de novas masculinidades, eu creo que hai xente traballando niso, é que nos interesa, porque senón ao final que tamén todo o conxunto da sociedade saiba que iso é bo para a humanidade, que é bo para eles tamén, igual que é bo para nós, as mulleres. Non? Eso aprenderá a facer un mundo pois máis diverso e moito máis xusto. Non? Creo que esa concienciación non dos homes hoxe, sen iso, realmente non conseguiremos dar un salto moi grande. Pois hai que buscar tamén esa complicidade, non? E cantos máis se sumen,
a ese movimento, pois moito mellor. Unha última cuestión, antes xa de dar paso á mesa, falouse moito, agora non tanto, non, pero falouse moito das cotas, da discriminación positiva. Bueno, hoxe en día, entrados ao século XXI, despois falaremos de outros sectores, pero vostede que está no ámbito da política, cre que é necesario, está ten plena vixencia ese sistema de cotas de representación feminina, de discriminación positiva, para garantir que haxa mulleres nos postos directivos? Falo de empresas, pero falo de partidos políticos, falo de organizacións sindicais, é necesario aínda? A ver, eu creo que nos enganaríamos se alguén pensase que a igualdade está conseguida. Pois acaban de ser eleccións no Reino Unido e ven que absolutamente todos os candidatos eran homens, non? Onde víamos absolutamente, continúa sendo así, ou continuamos vendo, podíamos poñer exemplos de que ás veces vai pois o home no primeiro posto e muller e logo home e resulta que saltan do primeiro ao terceiro con certa facilidade. Entón, eu creo que é necesario aínda hoxe, porque non está conseguida a igualdade, igual no terreo da política que noutras. Hai ese espellismo, non? De que xa se conseguiu. E rapazas novas moitas veces dicen, non, porque hoxe xa estamos en igualdade, a mí nunca me discriminaron, e tal, e logo en canto chega o mundo laboral, é que existe a fenda laboral, existe unha fenda en que cantidade se retribúe polo mesmo traballo hoxe en día entre mulleres e homes, é dicir que ainda hai moito camiño por percorrer. Entón, infelizmente, son necesarias, non? Eu creo que esa discriminación positiva, mentres non haxa unha sociedade totalmente igualitaria, onde, polo feito de ser muller, polo feito de ser home, polo feito de ser, pois, aquilo que queira ser, non haxa realmente un problema. Así que, eu creo que, sabendo que non é o mellor e que non é o desexábel, sí que son necesarias. E logo moitas veces levamos iso de que se chamou pois, a síndrome da impostora, non? De que estamos aí, pois parece que porque nos elevaron, porque tal, cando non é verdade, porque realmente o problema é que a cota masculina xa está preparada, sí, e que xa están aí, parece, teñen ese plus, non? Entón, eu creo que a verdade é recoñecer que pois, no mundo diverso ten que haber pois, un espazo, non? Para homens e para mulleres, eu creo que é o mínimo que se pode pedir e que a ninguén lle debería de chamar a atención. É absolutamente o máis lógico. Oxalá non sexa necesario algún día. Como decimos isto, como para todas as cousas, oxalá un día non sexa necesario o 8 de marzo celebrar o Día das Mulleres, ou non sexa necesario celebrar o Día das Letras Galegas, ou non sexa necesario celebrar o Día de Reivindicación do Pobo Xitano, oxalá non sexa, porque será que teñamos avanzado moito, pero mentres tanto, iso é necesario, en unha etapa de involución tan grande como que se está producindo socialmente, ás veces algunhas mulleres de xa certa idade miramos para atrás e vemos como se están reproducindo roles os estereotipos nas relacións entre adolescentes ou entre nenos e nenas, e dicimos, uff, avanzamos moito, pero parece que non se conseguiu todo o que se debería. Xa hai moitos temas dos que despois falaremos, non? Que poderíamos seguir falando con vostede alcaldesa toda hora, nos quedarían aínda cousas no tinteiro, pero temos eso, mulleres, así que tamén queremos escoitar. Eu agradezolle moitísimo que estivera hoxe connosco, non sei se pode quedar ou non, o mellor ten... Vou quedar un pouquinho, o que pero poida. Realmente bueno, despois teño... Sabemos que sí, pero moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, un placer, como sempre, escoitala. Estaremos tamén moi atentos a esas políticas feministas que queremos ver no Concello de Santiago, por suposto. Pois, moitas grazas a vos, e aínda que non me poida quedar a todos, xa pido disculpas ás mulleres que van participar, desde logo sí que me enterarei despois de cales foron pois as opinións que se deron para tomar nota, boa nota delas nas políticas que poidamos implementar desde o Concello. O domingo en el Correo Gallego, sen dúbida. Xa está. Moitísimas grazas. Grazas a ti. Bueno, pois seguimos, xa falamos con unha muller extraordinaria das que temos hoxe neste foro Mulleres de Primeira. Imos con outras catro que están hoxe connosco, comezando pola miña dereita, por Charo Barca, presidenta da Fundación Andrea, fundadora desa organización que axuda, como sabedes, como saben, a familias con nenos con enfermidades de longa duración, que supón un consolo enorme, enorme, inmenso para moitísimas familias. Charo, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. A vos, gracias por convidarme e encantada de estar. Bueno, saudamos tamén a Elena Vázquez Endón, decana da Facultade de Matemáticas da USC, cunha longuísima trayectoria investigadora como docente, e que se apunta a un bombardeo, porque nunca che di que non, así es que así como anda, non? Pero procura estar onde ten que estar, onde cree que ten que estar. Moitísimas grazas, Elena. Moitísimas grazas.
Os nons hai que xestionarlos, pero cando chama a Susana é moi. Bueno, pois moitas grazas. Por este lado, pola miña esquerda, a Begoña del Río, ela é policía e coordinadora xefa de Protección Civil no Concello de Santiago, tamén unha traxectoria exemplar en moitos momentos importantísimos na cidade, por exemplo, o accidente de Angrois. Sempre lembramos aquel momento que foi terrible, Begoña, pero o que fixeches aqueles días foi tremendo, e entón é inevitable recordalo. Moitísimas grazas por acompañarnos. Gracias a vos por invitarme a disfrutar e compartir mesa con mulleres tan importantes. Gracias a vos. Bueno, unha desas mulleres é Marga Tojo, escritora, comunicadora, vicepresidenta de Xornalistas Galegas, moi activa. Non sei se o dixen ben, dixen... Isto é unha directiva. É unha directiva, sí, sí. Xa che leva, porque te quero ver na vicepresidenta. Bueno, grazas por acompañarnos, Marga. Sempre moi activa, moi feminista, moi reivindicativa. Creo que é moi importante ter foros como este e que o tema estea sempre no ambiente. Sí, ainda que dades esa matraca, bueno, é que hai que dala. Hai que dala. E quero disculpar a Coral Salazar, unha rapaza que tiña que estar hoxe connosco, membro da Fundación Secretaría do Xitano. Xurdiulle aí un inconveniente de última hora, non pode acompañarnos, pero espero que estea no próximo. Hoxe non puido ser, pero espero que estea... noutro, 18 anos estudando, decíame onte que sí, que quere casar e quere ter fillos, pero que quere facer moitas cousas, quere estudar, quere traballar, así que, bueno, teria sido interesante tamén escoitala doutra volta será. Bueno, se acaba a alcaldesa moitísimos temas dos que eu quería falar hoxe, e vou empezar por un que, digo, porque temos aquí a Elena, cando falaba eu con ela un pouco sobre o que íamos falar hoxe, ela dicía, bueno, as axendas son complicadas, pero as veces hai que estar, hai que saber xestionar ese senón, porque hai, ti dicías, homes eclipse, que se ocupan de ocupar os espazos para que non estean as mulleres, as veces tamén mulleres eclipse. Este é outro tema, non? Pero empezando por eso, dos homes eclipse, non? Estes homes que fan, ¡pac! Verá que me poño eu. Isto segue existindo. E non somos moi pudorosas, algo sinalaba a rechadora ao respecto, non? Ese síndrome da impostora, e que ás veces somos demasiado pudorosas. Creemos que nos non podemos, non? E eles non teñen ese pudor. En xeral, falando en xeral. Sí ou non? Sí, bueno, creo que existen, non? Da existencia dos eclipses, estos eclipses, pois me enterei fai pouco. E a verdad que compartindo en outros espazos con mulleres con responsabilidade, unha compañera de Salamanca me decía, eu os meus eclipses dispoño cara a todos, non? Entón, eu creo que por un lado está a sororidade e temos que recoñecernos e bueno, estamos aquí pola chamada de Susana e por tamén admiración e poder compartir este espazo con todas as outras compañeiras. Pero ás veces cando se destaca, incluso cando ves o titular Mulleres de primeira. A min como número 2 gustame moito, disto, bueno, o mellor de segunda é sin problemas, non? Pero sí que hai que aceptar o chamado a ser de primeira e logo sí que hai toda unha aparataxe que enseguida tapa esos destellos, non? Que o mellor é simplemente que se ve o que estás a facer e podes facer uns días ben, outros días mellor e outros días o mellor non tan ben. Pero sí que hai esas persoas que se encargan de que non se note, non? Aproveitando ese brillo e ese destello, pois ocupan o foco principal e parece que ti non fixeches nada, non? Como son as que explican as mulleres, non? Que creo que casi todo o mundo sufriu en algunha xuntanza, pois unha idea en riba da mesa que pode ser traballada e pode ser unha favor ou unha en contra, ti a lanzas e o mellor hai outros señores no espazo que non se apuntan porque a deixa unha muller. E de repente, pasados 2 ou 3 minutos, aparece unha persoa que colle esa idea como nova e entonces o comentaban tamén en algún foro, ti dis, ah, pois que malo dixen eu, non? Porque a mí non me escoitou ninguén, debe de ser, nos estamos moi afeitas a asumir que facemos cousas má, non? Porque pensas, non expliquei ben. Claro, é culpa miña, e logo dis, non, isto é unha pura estrategia. E logo, a esa mesma idea, formulada en masculino, pois se apunta moita xente, non? Entonces creo que temos que ter ese tino cos eclipses e cos explicadores, non? Entonces, temos que compartir espazos, ten que haber espazos de debate de mulleres, porque a equidade é buscar eso, o feminismo é buscar isto, é dicir, a fórmula é moi clara, é a da igualdade ou a da equidade, non? O que pasa é que tamén é moi fácil ter discursos para darlle isto a volta e pasarnos a carga da culpa, que como
estamos moi educadas na carga da culpa, é moi fácil que a recollamos, pois non me expliquei ben, non o fixen ben, pois ten razón o protagonista e a persoa que está facendo, que está gravando, que pasou por aí un día, non? Son moi xugadores de parchís, non? Fan unha, contan 20, ti tens que contar 20 para que saia unha, non? Entonces eu creo que é importante estar atentas e entonces cando esa persoa explica esa idea, e dices, pois mira, perdoa, pero non acabo de entender a diferencia entre o que acabas de explicar ti e o que eu expliquei fai un momento, porque onde está o matiz? E aí enseguida ferven, eh? Porque un punto de, me pillaste. E eu creo que temos que estar atentas aos eclipses, se poden a veces facer previsións de eclipses, e estas explicacións que o mellor que podemos dar a volta para que se expliquen eles. O mellor están Marga e Begoña pensando nos eclipses que teñen aí no seu entorno laboral, en plan, ai, este é un eclipse, a este vou no pillar. Pero supoño que sí que tamén tedes detectado ese tipo de cousas, non? Que a todas no momento dado nos pasaron. A mí parece moi importante facer un equilibrio entre o que comentas, que é certo que a figura de autoridade está depositada na masculinidade, iso hai que rebatilo, pero ao mesmo tempo tamén destacar unha potencialidade que temos nós, que é darlle valor aos equipos, porque a nosa historia foi relatada con figuras de líderes, de homes como que fixeron sós unha épica da transformación, das descobertas, e iso nunca é real, sempre hai equipos que conforman. A historia das mulleres contase, afortunadamente, dunha forma menos personalista e máis de equipos. Entón, facer un equilibrio entre que non sexamos figuras de autoridade, porque cada unha na súa contorna, no seu ámbito, e ao mesmo tempo non reproducir fórmulas da masculinidade de que haxa que engrandecer ou haxa que seguir os mesmos modelos de autoritarismo masculinos, creo que ese equilibrio é interesante. Begoña, mandan ben as mulleres, non hai ningún problema en protección civil, non pasou ninguna desfeita, non, nada, vai todo ben. Non só mandan ben, sino que cando mandan son referencia, porque a Protección Civil de Santiago é referencia, non porque sexa eu, pero calquer muller podría facer. As mulleres mandan moi ben, porque teñen uns valores engadidos, tamén hai homes que mandan ben, non ten nada, unha cousa non exclui a outra, pero as mulleres mandan moi ben. Pero ti realmente traballas nun mundo moi masculinizado, tradicionalmente, non? Digamos que texa unha traxectora moi longa, pero no seu momento, cando eras máis noviña, cando chegaches, entendo que, bueno, non sería fácil, entre aspas digo, pero impoñerte, non? Estou aquí e resulta que son a túa xefa. E isto aí así, non vai cambiar. Sí, bueno, eu cando entrei non era xefa, tiña 19 anos e bueno, era un momento no que era a terceira muller policía, éramos 170 e a cidade... A terceira en Santiago. En Santiago. A terceira muller policía en Santiago. Santiago. Era que ano era eso? 1992. Susana, esa pregunta. Sí, sí, perdón. Eu co tema da idea de xarme fai moita gracia, pero foiseme. É broma. Era un momento no que a cidade aínda non estaba preparada. Pero, bueno, as mulleres tardamos pouco en amosar que sí o podemos facer e todo o mundo entende. Eu sempre conto que o primer problema que tuve na rúa foi na Plaza de Galicia con un home que me tirou a documentación e me dixo que as mulleres tiñamos que estar na cociña. Entón, denunciámolo e tocoulle unha xuiza. Que era a doña Leonor. Entón, aquelo, bueno, pues, un pouco o parou. E iso é algo que quedou moi atrás, que xa está moi superado, afortunadamente, e que aínda queda moito camiño por facer, pero xa fixemos moito. Bueno. Pero tío, mes eclipse en Protección Civil, na policía, non digamos que poñas nomes, pero a ver, atoparías moitísimos. Home, algún, pero son bastante alta, entón fago iso. Sí, claro, sempre hai. Pero tardas moi pouco en detectalos e con dúas frases, bueno, pues, soe pasar que hai moitas xuntanzas, moitas reunións onde a maioría son homes, pero se falas bueno, con seguridade, pues, igual que son eclipses, tamén son cobardes, logo ao final xa van calmando, sin problema ningún. A ver, Charo, despois de todo así, este primeiras cosas que estamos falando, ti que opinas?
Eu na miña trayectoria homes eclipse atopei poucos, quizáis porque o meu camiño foi de emprendimento de como empresaria, con, bueno, con que despois casei con meu esposo, e foi moi compartido. No meu ámbito, no ámbito empresarial, atopei poucos eclipses. Si, si noutras esferas, si xa no mundo da fundación, xa no entorno dos papás, das mamás, do hospital, que está Rosaura por aí, da mediciña, aí atopei máis traba xa en xeral de homes que, bueno, pues que se consideran diferentes ou que se consideraban por riba en moitos casos, ¿no? Hai moito que facer, hai moito que reivindicar no día a día. No tema da maternidade, expresamente, no tema dos coidados, que é unha cousa que a mí me preocupa moito, que é un dos puntos que falábamos, porque temos esa tendencia a que somos nós, as mulleres, as que temos que facernos cargo de todo. Na miña experiencia persoal foi así. Sendo socios, compañeiros, sendo compartindo pues todo a empresas vida, cando eu dou a luz a Andrea e nace cunha parálise cerebral, o peso que me cae a mí, enteiro. Eu sei por feito que o ias asumirte. Xa ninguén che preguntou, nin ti mesma duvidaches ao respecto. É que, xa o asumiches. Efectivamente, é unha asunción, non unha imposición, non en ningún momento Antonio é ti faite cargo desto, non, pero que eu mesma adoitei ese rol, non? De feito, dos primeiros anos de vida da miña pequena, eu deixei o traballo. Por outro lado, eu tamén depositei todas as miñas responsabilidades profesionais, porque eran compartidas as empresas, en él. Así que ese equilibrio, pero aparte dos cuidados, aparte das hospitalizacións, aparte, despois, cos outros pequenos, os colexios, falaba hai pouco coa miña filla, con Ánxela, mamá, as actividades, os cumpleanos, calquer cousa despois do colexio, calquera cousa que temos que facer, papá iba a 4, e iba eu a 400, esa conciliación, todo iso, é unha mochila moi pesada que nos vamos colocando, as que somos mamás, empresarias e traballadoras e tal, e que despois non chegamos. Eu esa sensación de que, claro, chego ás 12 da noite á cama e que morro, durante, sobre todo, os primeiros anos dos meus pequenos, ¿no? Pero penso que en moitos casos é algo autoimposto, que non é algo, non sei se é unha herdanza familiar, educacional, e penso que xa agora hai ese cambio, ¿no? Que se está producindo, pero esa, eso que te sae automáticamente, porque se supón que é o que ten que ser, e non, e agora son moito máis reivindicativa. Co paso dos anos, non, mira, se hai que tal, o teu fillo tamén, a tua filla, e aquí estamos todos para facer equipo, non? Pues, algo dicía a alcaldesa, non? Quizáis falta, xa que introducimos outro tema que tamén é moi interesante, que preocupa moitísimas mulleres, non? A maternidade. Ahora falaremos tamén de outro aspecto da maternidade que me interesa tamén abordar, eh? Maternidade sí, maternidade non, e as que non son nais tamén teñen que estar aguantando unha presión constante por parte da sociedade. Pero imos por partes. Co tema da conciliación, dicía a alcaldesa algo así, non? Falta que os homes dean ese salto aos cuidados, nos demos o salto a todos os ámbitos da vida profesional, non? Pero falta que eles, falamos en xeral, por suposto, dean, sabemos que xan duro non, porque sabemos que un padrazo, sabémolo, isto é unha brincadeira, xan. De fin aí de... Pero é verdade. Bueno, pero falamos en xeral, non? De que falta que os homes den en xeral eses altos cuidados, ¿no? A que tamén exerzan a súa paternidade, pues como exercen en xeral as mulleres a súa maternidade. Non sei que pensades por aquí. Vos que sodes nais, aquí entre nós as cinco, salvo Elena, somos as demais, pero agora tamén falarás ti, Elena. Que opinades? Bueno, eu, Marga, para empezar, tiven na miña casa, tiven un modelo familiar con un pai cuidador. Entón, pois xa... O pai era un moderno, non? Sí, a verdade pero que era, sí. Era un raro na época. Pero creo que iso se transmite moito nas familias, porque eu o meu avó non o coñecín porque faleceu antes de que eu nacese, pero a miña avoa contaba, bueno, a miña avoa sempre tivo unha saúde delicada, contaba que o seu home lle levaba o almorzo, facía o almorzo da familia, o sea que iso xa é moito que se fai dentro da casa.
O ter un modelo de masculinidade disidente dentro da túa propia familia faiche baixar as liñas vermellas, porque por unha parte interpretas que a sociedade vai un pouco en paralelo con iso, non? E logo atopas homes, non? Nas súas relacións de parella, que de repente veste sorprendida con inxenuidade de... claro, eu sei mea teoría, tiven un modelo de pai así, como me atopo con isto aquí? Claro. Tamén me sucedeu o mesmo pois no ámbito do xornalismo, que antes deixei este fleco que había que comentar, que dentro do xornalismo sí que hai moitos homes eclipse, creo que é un gremio especialmente proclive a iso. Diría que sí, diría que sí. Sí. Cal era a pregunta? Ese paso dos coidados por parte dos homes que aínda non se produciu como algo xa natural. Vale. Bueno, creo que sí hai un avance en xeral en toda a sociedade. Hai un avance no plano performativo, pois os homes tamén polo seu propio beneficio, as novas masculinidades das que falaba a alcaldesa, que tímidamente se van introducindo na nosa sociedade, sí que, bueno, pues, polo seu propio ben, son máis afectivos, permítense gozar da vida familiar, en certo modo. Xerar esa relación de, de... O que non xeras cando, na infancia, é difícil despois que se produza, non? Se non agarimas os fillos cando son nenos, sí, cando medran, pois o mellor perdes esa relación, é moi difícil. Totalmente, sí. Polo teu propio beneficio, sí, non é bonito facelo. Entón, no plano performativo, penso que sí que houbo certo avance. No plano real, no plano das relacións de poder, que ao final son no que consiste o machismo, non son as cuestións formais, senón realmente na cuestión de fondo, que é o poder, son as relacións de poder. No plano das relacións de poder, creo que aí é onde hai un atraso enorme. Begoña, ti que queres? Eu criei-me nun matriarcado, miña nai ensinounos perfectamente a só quería que fóramos independentes e autónomas, meu pai respaldavo, era tamén corresponsable totalmente con miña nai e xa nos criamos nese ámbito. Miña nai, eu creo que era unha muller adiantada que a súa época. Entón, miña mãe máis, non nos cabía outro modelo. O pai dos meus fillos é corresponsable e é que non hai outra forma para que eu poida facer certas cousas, tense que atopar. Non é unha axuda, é que eu ten que facer exactamente igual. Eu non entendo outro modelo. Pero sí é certo que non é o normal. Só hai que ver cantas xefas de servicio hai pois, na sanidade, cantas mulleres empresarias hai ou nos órganos de xestión ou xefas de policía. Non é o normal. Pero eu, nese caso, tive moita sorte. Eu teño nenos e nena e hai un aspecto que educos exactamente igual e teñen que valorar ou saber. Bueno, eu creo que nós vivimos un matriarcado na miña casa tamén. Non temos problema nese aspecto, pero non é ou a maioría nin o que se estima, por suposto que non. E a maternidade, además, é moi curioso, porque ninguén lle cuestiona a un home se acaba de ser pai, que vai ao día seguinte a traballar ou que se vai a viaxe, e a unha nai sigue se lle cuestionando moitísimo. Entón, mentras esa diferencia se manteña, non alcanzaremos a igualdade, eu creo. Cuestionase iso, cuestionase o contrario, cuestionase todo. Sí, todo, pagas, todo, todo, é verdade. Se non o levas, se o levas, é certo, todo, cuestionase todo. Sí. Ata se cuestiona que non sexas nai, Elena, porque a ti cantas veces se preguntaron porque sí, porque non, e cando non, pasase de cheo roz e todas estas cousas. Eu creo que este é a clave. Eu creo que un home sexa pai ou non, se corresponsabilice cos seus pais ou non, pois non se cuestiona. Pero aquí hai un momento do currículum que o que te preguntan é, bueno, vale, te doutorates, e ora cando te casas? Non te preguntan, eres feliz, tes unha parella, como te vai, non. É a parte que te falta no currículum, porque... A ti preguntaronche esas cousas. Sí, sí, claro. Pero sí, bueno, e cando te casas? E eu, claro, porque a carreira, o doutoramento, é só de menos. Incluso, se queres ir ao fondo, bueno, tes unha parella, eres feliz, basta... Non, non, non. A ti faltache eso.
claro, como non eres nai, ou claro, claro, como a decana non é nai, eu sí, pero agora non é o momento de poñerme aquí a improvisar unha criatura para tomar unha responsabilidade. Como non eres responsable, como non tes fillos, non eres responsable disto. Bueno, vale, a mellor teño adoptados en virtual a moito. Entonces eu creo que isto tamén hai que normalizalo, porque é unha decisión como outras que toman outras persoas, que a veces é unha, como digamos en matemáticas, a veces é un corolario, outra veces é unha acción. Totalmente. Pero parece que tens que dar explicacións, ¿no? Sí. Hai que justificarse continuamente. Sí, pero sobre todo porque nunha muller é parte do currículo. A un home, pois ninguna entrevista, sí, cando accede un cargo, nin tal, se lle ocurre preguntar, porque bueno, se os ten porque os ten, é moi responsable, se non os ten porque é moi listo, porque non os ten. E claro, e ti simplemente vaiche en negativo o que outros lle vai en positivo. Entón, eu creo que hai que apostar por esa equidade e por esa responsabilidade. E logo está, pois, o mundo dos cuidados, non? Porque se temos a sorte de que podemos, pois, seguir compartindo vida cos nosos pais, pois é unha oportunidade. A miña nai morreu cando eu estaba estudando, pero bueno, foi un luxo de nai, así que ningún día máis, ningún día menos, non a cambias por ninguén. E eu creo que sí, elas, as nosas nais e as nosas avoas foron as visionarias. E no tempo no que viviron, o que sabían é que o mellor, pa que non as eclipsaran, elas tiñan que iluminar e ser faro dende outro punto de vista. E eu creo que o matriarcado galego soupo poñerlle a voz, poñerlle luz e poñerlle micro aos homes, inda que elas eran as das grandes decisións, sí, non? A miña avoa tiña, era unha muller árbore e tiña todas as raíces na terra, pero decidiu que o mellor había que ir a Ourense. E foi o meu avó coa miña nai a montar unha cacharrería, non? Pero ela era árbore, non? Entón, estas cuestións, elas as tiñan moi claro. E logo, hai outra contorna, claro, eu criei nunha xastrería, na casa cosía o meu pai, cosía a miña nai. Entón, se é unha contorna un pouquiño diferente, independentemente que todos aprendemos a coser de pequenos, e en algún momento meu pai me decía, cose ese botón o teu irmán. Ah, aprendemos os tres, non? No sé. Que o mellor alguén perdeu algo polo camiño, e algún botón teño cosido. Pero creo que hai este punto de que, primeiro, tens que explicar porque non tes fillos, ou mellor ti, os tempos parece que non os hai. E logo, a parte dos cuidados, eu creo que é moi importante, e para iso, pois o que tamén decía alcaldes, en un punto de educación, os pequenos teñen que saber que as avoas e os avós son estruturais nas familias, e que ora, cos ciclos vitais tan longos, pois temos que ter o tempo para eles que eles tiveron para nós. É dicir, unha cuestión de balance de afectos, de respetos e de tempos. E sí que houve un momento que o meu pai conviviu comigo un ano, e a verdad que foi unha oportunidade para aprender esa curva de desaprendizaxe na vida. A min foi unha oportunidade que ele estivese e que eu fose máis consciente dos tempos de conciliación, por suposto, de correr ou de ver como te organizabas pola mañá para sair a hora que tiñas que sair e que el quedase tranquilamente na casa. Entón, iso temos que aprender. Tes irmáns? Teño dos irmáns, homes. Sí que houve momentos nos que, bueno, pois pasaba tamén algún fin de semana cos meus irmáns, pero claro, no momento que houve que tomar unha decisión, dixen, bueno, pois si está feliz en Santiago que veña, e non sei como vou facer, pero fixen outras cousas, e isto tamén o poderei facer. E aí, apuntando que existen tamén, eu creo que temos que compartir esta oportunidade de aprender e de gozar cos afectos, porque para min foi moi valioso convivir con él, igual que cando él foi cos meus irmáns, e tamén temos que deixalos ir, porque o decía moi ben Charo, temos tanto aprendido de que temos nós que levantar a man, o mellor co liderado nos costa moito máis levantar a man, pero se hai que coller unha escoba, parece que nacemos sí, eso vai senón rapidamente. Debaixo do brazo e collemos a escoba ou como moito unha aspiradora destas modernas, non? Pero creo que tamén os temos que deixar ir e temos que deixar que isto que nos din que é tan positivo para nós, que eles poidan gozar. Porque eu creo que tamén nos falta nos cando dís, non, pero é moi importante que tamén este con vos. É importante para ele e é importante para ti, porque tamén tens que ter estes puntos respiro, non? Non somos imprescindibles. Non.
van sobrevivir. Os fillos, os pais, ¿no? Cando son maiores, aínda que sean cuidados por un irmán ou nenos cuidados polos seus pais. Non lles vai pasar nada. No. Lémbrame unha amiga que se acaba de separar, e, bueno, é complicada esa situación, non? Pero dicíame, van ter custodia compartida, e dicíame, é que o neno é que ninguén, claro, estaba preocupada. Se ten os pés fríos, se molla, se, como se o pai non... Nos tamén temos, digamos a verdade, tamén temos que dar ese, non? Sí. Soltar eso, non? Deixalos ir. Cortar ese cordón umbilical que costa cortarse. No, Charo. Complicado, sí. Son medos. Por poñernos deberes, claro, que tamén. Sí, sí, pero vamos, os papás son perfectamente quen de cuidar un fillo, de preocuparse de que esos pés non estén fríos, de que de todo, ¿no? É difícil, esa é outra situación complexa, ¿no? Eu pensando eso, no tema dos cuidados e no tema de das mamás e dos papás, adoitamos nos sempre a levar ese peso, a pensar que se nós non facemos iso, ninguén vai ser capaz de facelo. É un cambio que temos que transmitir aos fillos e ás fillas. Eu tentei en a educación de dos meus dos pequenos, dos meus fillos agora, de Ánxela e Antonio, que esa responsabilidade tamén fose compartida, non? Que se temos que falar de cuidar os avós, tan válido é o Antonio para ir a buscar ao meu pai para ir a facer unha prova médica como é a miña filla para axudar tamén. Que cando son os meus pais os que están enfermos, tan válido é o meu irmán para facerse cargo dos pais como son eu. Pero costa, porque eu mesma me autoimpoño moitas veces a responsabilidade de ser eu quen tire do carro, non? É un error enorme. É algo que falo moito con Ángela. Parece que a educación emocional transmitimos la diferente ás fillas que os fillos. É como que é un exercicio que eu tento non facer, non? Pero é como que, Ángela, ti como eres muller, vas a comprender moito mellor isto. Vas ter máis sensibilidade se o avó, se a avoa, se a papá, ou se a... E Antonio se lle disculpa máis porque claro, bueno, terá outras habilidades, pero esa vinculación emocional, esa educación emocional que de levar o peso das cousas, parece que eu mesma xa teño depositado en Ángela moito máis que en Antonio, e vexo no rol do día a día, tento modificalo, ¿no? Pero penso que é un problema tamén educacional, ¿no? Dentro deste tema das familias, meu avó foi tamén un avó que cociñaba, un avó que nos levaba todas as netas ao cole. Bueno, que sortudas todas, porque non vos conto como eran os meus. Un horror. E foi importante para mí, na miña crianza, e para a miña nai, el contar moitísimo máis, en moitos casos, na convivencia, no día a día da casa, no plan doméstico, co meu avó. Penso que é algo que é moi positivo, ¿no? Que tamén foi un adelantado ao seu tempo, era un home militar e pese a iso, era un home involucradísimo coa crianza das fillas e co peso. De feito, miña nai estaba enferma, chamaba por papá, de sempre, as miñas tías tamén, ¿no? O sea, a figura do meu avó foi moi importante. E por eso, eu reflexiono moito en eso, e os anos de crianza dos meus fillos, de verdad que fixe un exercicio de intentar criar en igualdade, e criar en valores en positivo, sexas neno ou nena, inda que esa tendencia natural me saíra para depositar en Ángela, que tamén era maior, máis responsabilidades emocionais ou afectivas ou de cuidados que no pequeno. Non sei se queredes apuntar algo respecto disto. Sí. Bueno, penso con respecto a túa amiga. Que cada unha sabe un pouco o que ten na casa. De feito, non sempre funcionan as custodias compartidas, non? E é por algo, non? Sí. Pero o fío do que apuntaba Charo, quería introducir, bueno, eu ao final tamén estou aquí con vos falando, non? Eu teño xemelgos, teñen 12 anos, son neno e nena, non? Creo que os educo igual, xogan co mesmo desde sempre, os mesmos xoguetes, as mesmas normas, os mesmos deberes na casa, eu creo que en todo. Pero teño un problema. Teñen 12 anos, empezan agora a quedar cos amigos polas tardes. E cal é o problema? Eu non quero, pero inevitablemente pasa isto. O neno pode ir cos amigos e ir e vir, e sen embargo sempre teño medo de con quen vai ela e non quero que vaya sola. E sei que non debo, pero teño máis medo por ela, esa é a miña realidade. Por
porque eres consciente da sociedade na que estamos. Dame moitísima pena, por que la das ecote, dime, por que non podo ir soa? Ten toda a razón. Seguro que te das a razón. Porque esa realidade de xénero existe. Pero é complicadísimo explicarlle isto a uns nenos de 12 anos, non? Sí, é moi complicado. Sí. Pero isto é o que pasa, Begoña, isto é o que pasa, e ti sabelo ben. Pero non claro. Preocupa tú, é un pouco a sociedade na que vivimos e no momento no que estamos vivindo e no que se moven, e é inevitable. Pero non me culpa nosa, Susana. De feito, porque... podes yo comentar tal cal. Sí, pásame claro. Isto, porque... dentro comentar. Eu penso que é máis unha defensa dunha realidade, dunha situación que existe. Totalmente. E que ti adoitas esa posición de defensa. Porque eso existe. Totalmente. Existe esa diferencia. Esos micromachismos da xuventude, da mocidade, temos evolucionado moitísimo. Temos problemas todavía na xente xoven de conductas de controlar, de que na adolescencia eles nunha relación moitas veces queren controlar a elas. Hai moitas cousas aí tamén, Bueno, falaba tamén diso a alcaldesa, non? Actitudes que estamos vendo entre xente nova, bueno, e vos estades tamén en contacto con xente nova, que se ven nos institutos, e que dá sensación de que, despois de andar un camiño moi longo e de conseguir moitas cousas, dá sensación, non sei se concordades ou non, de que hai aí, por aí pululando, certas ideas reaccionarias, como xa moi bellas, que parece que empezan como, non? A chegarnos outra vez, e que os rapaces tamén lles chegan. Non sei se tedes tamén esa impresión. Sí, eu penso que por unha doble vía, por unha parte como... en certo modo, unha reacción aos avances do feminismo, non? E a que se convertise, en certo modo, nun movemento hexemónico, cousa que, aínda que o feminismo é un movemento maduro, estable, con máis de 300 anos de historia, que conseguimos avances sociais inmensos, este estatus de hexemonía en certo modo é o novidoso. Entón iso consigue que haxa unha reacción, que o que estamos vendo cos ascensos das extremas dereitas e así, pues, unha reacción fronte aos avances. E por outra banda, bueno, hai moi pouco, Agareso sacou un informe sobre a situación dentro dos institutos con respecto a comportamentos discriminatorios ou de bullying contra colectivo LGTBI. E aínda que non sexa exactamente este o noso tema, pero saía unha cuestión moi interesante. O colectivo LGTBI e as mozas e profesoras cis-hetero iban por unha parte, os profesores e o alumnado cis-hetero por outra. O sea, había unha división total, tanto do profesorado masculino ou feminino. Bueno, pues, é unha realidade que temos, Begoña, que pensas? Sí, eu penso que é un reflexo da sociedade na que estamos, que é preocupante que xente nova con acceso á información siga tolerando esos micromachismos, ese control do móvil, ese decirche como tens que vestir, esas cousas que están pasando de agresións sexuais de menores a menores, cousas que son terribles. Eu creo que temos un papel moi importante en educar aos nosos fillos. Non só as nosas fillas, sino aos nosos fillos homens. Sí. E a eles, a quen temos, eu penso, en donde temos que incidir en o que debe ser o trato e a relación cas nenas ou cos colectivos LGTBI, como decía ela. Creo que é un papel fundamental. E ese medo que temos, témolo pois, polas noticias que vemos. Non é culpa tanto nosa, sino por un reflexo da sociedade que estamos vivindo, que algo estamos facendo mal, porque non pode ser que nenos menores de idade estén pues, tendo estas conductas ou este control sobre as compañeiras e elas non se den conta. O sea, algo que eu estou de acordo co que decía a alcaldesa, a educación é fundamental, pero eu creo que temos que incidir porque non o estamos facendo ben. Algo está fallando. Elena, na universidade tamén se ven ese tipo de cousas? Bueno, ou menos? Vamos a ver. A Belas Hainas, ¿no? A universidade parte da sociedade,
Na facultade temos unha paridade bastante importante de homens e mulleres. Sendo matemáticas, pois é todo un logro, eh? Sí, pero claro, isto son cousas de clichés e cousas, e grazas por aludir ahora isto, a primeira promoción de matemáticas na orla hai 6 persoas. Probablemente, se pregunto ás persoas que nos están escoitando cantos eran homens e cantos eran mulleres e non me escoitaron isto antes, pois seguro que ninguén acerta. Había un home e 5 mulleres. Na primeira promoción. Na primeira promoción existe a orla, está colgada. De que ano é iso? Pois de fai 60 anos, 62 anos. Que curiosísimo. E cal é a resposta? Bueno, empezaba matemáticas en Santiago, non había seguridade. Eu teño a teoría de que as mulleres somos moi parteiras, incluso sin ter fillos. É dicir, cando algo ten que nacer, ou cando algo hai que poñelo en marcha, ou cando hai que apostar por algo que ainda non hai a seguridade, ainda non hai o prestixio, alaímos. Cando hai que ir coa escoba, barremos. Entonces, claro, non se sabía. E entonces, pois había 5 mulleres e un home. O mellor algunha desas mulleres teria ido a unha enxeñería, pero claro, entre matemáticas e unha enxeñería, matemáticas ten M de muller clarísimo, non? E despois, se vas vendo como evolucionan as orlas, no momento que se vai consolidando a titulación, aparecen máis homes, se consolidan, debe de haber algúns máximos, que ora hai unha certa equidade. De feito, ora que hai tanta demanda, nos estudos que facemos na conferencia de decanas e decanos, hai sitios de España que con tanto prestixo baixou o número de mulleres, non? Non sei que mantemos a entrada 45, 55, imos oscilando. Entón, eu creo que aí hai certa equidade. Pero eu creo que o erro que cometemos con isto e o que cometemos con moitas cousas, nos cando imos aprendendo nos cousas, non? Pois eso que imos aprendendo parece que o mundo vai no descubrindo contigo, non? E cando nos o vemos xa consolidado, porque, bueno, hai quen pinta as canas, ou que temos unhas idades, pois xa nos parece que eso está estable, non? Ti xa o tes aprendido. Pero as novas xeracións pasan un pouco polos mesmos ciclos que pasamos nós. Entón, eu creo que eso que o mellor fai que se cometan, pois igual que antes había outras presións, outras discriminacións en móviles, pero eran cotas de poder, non? Porque esos non é que se xan eclipses, que esos son, vamos, que che cae a pedra en ribe, que non se pode notar, e que faz o que eu quero que fagas, pero usase unha palabra máxica, querer. E estamos educadas nos afectos, e coa palabra clave de querer, a xente consigue moitas cousas. Isto porque te quero? Non. Isto porque te queres moito, me queres controlar e queres que eu sexa parte do que ti tes, non do que ti queres. Posesión. Claro, e é posesión e se lle dá a volta e eles o están percibindo ahora pois como nós percibimos outras cousas, pero nós non tiñamos os móviles, había outras canles. Entonces eu creo que sí que temos que educar nas visibilidades, siga habendo que a veces quen lidera, tamén hai mozas que lideran, na facultade, eu vexo que en representantes de estudantes, pero por exemplo, fixeron unha revista, da que estou moi orgullosa porque naceu do alumnado, pero eles mesmos xa se dan conta e dín, pero quinda non escribiu ninguna moza? Porque elas ou están moi ocupadas solo coa parte académica, pero isto que é máis visibilidade, máis tal, tes que traballalo e tes que activalo, porque ao final volvemos cara atrás, porque estas novas xeracións e estas pequenas e pequenos non viviron todo o que nós temos vivido. E ao final o que hai con todo isto é poder. Claro, e o poder non se regala, o poder se conquista e o poder perdes enseguida. Entón, estas cotas de poder que acadaron moitas mulleres, pois foi froito de moitos equipos e de moitas redes de mulleres. E cada vez que ves a trayectoria dunha muller tal, sempre hai homes que tamén apostaron por esas mulleres, ou homes que non fixeron de lastre, non? Entón, eu creo que non podemos pensar que xa está feito, porque isto depende moito do tempo, e hai ferramentas diferentes. Entón, agora, o que pasa que eu creo que o punto que te toca sempre o corazón e que cambia o pensamento é eu porque te quero, isto é porque te quero, isto é porque te quero, isto é porque te senta ben, isto... E non, temos que aprender que eles e elas se queiran a si mesmos primeiros e o que pasa que teñen edades que son fráxiles e eu creo que é un pouco o clip. Estamos case chegando ao final, eh? Imos ir un pouco pechando así
xa sei que nos quedan mil cousas, pero a seguinte mesa temos temas abondo tamén para para sacar. Pero a modo de conclusión, alguna cousa que queredes apuntar sobre o que falamos ou sobre o que non falamos aínda, o que non nos deu tempo en relación a todo isto do empoderamento, ¿no? Que é unha palabra que tamén a mí me gusta moito, que poder, empoderamento, e eu creo que agora as nenas están, eu detecto nenas máis empoderadas, non como era eu cando era pequena ou como me criaron a mí. Eso daría para outra reflexión. Pero para ir un pouco pechando a mesa, a ver, Marga. Sí, iso que acabas de dicir pareceme moi pertinente. Que nos dotemos de, ou que dotemos as fillas, as novas xeracións de autoestima. Creo que cun modelo renovado que non ten por que ser transmitir o modelo que temos ata agora, porque hai que renovalo e hai que falar de equipos, hai que falar de solidaridade entre mulleres, porque se vemos, bueno, pues, quen son, sempre hai unha protagonista e unha antagonista muller que se odian e compiten e non sei que. Eso non é a realidade e non debería ser a realidade. Pero existe esa mala prensa. Eu sempre discuto este asunto. Estou en completo desacordo. Normal, porque é o que lle convén ao sistema para seguir funcionando, que haxa unha rivalidade. Bueno, pues non ten que ser así. Temos que transmitir o contrario. A unión, o equipo, e ter mar de todo isto para diante. E que fronte a esas narrativas que están tan presentes, pues, de youtubers misóxinos, agresivos, violentos, que están permanentemente entrando nas nosas casas, pois ter tamén constantemente estas outras narrativas afectivas e de autoestima e de amor polos estudos e polo afecto e pola solidaridade, creo que ese é o camiño que temos que seguir. A ver, Begoña. Eu estou de acordo con ela. Nos equipos, nas mulleres, esa frase de esa estrategia de divide e vencerás, pero non é real. As mulleres traballan perfectamente xuntas en equipo. Eu creo que queda un longo camiño, que se fixo moito, pero que queda moito por facer, e que temos que buscar a complicidade masculina. A das mulleres, en principio, xa temos, hai casos que non, e temos que buscar a complicidade masculina que ten que ir da man con nós para conseguilo. E, sobre todo, pensar na educación e en que estamos facendo para que neste momento parezca que retrocedemos, que é moi perigoso, eu creo. A ver, por aquí, Charo e Elena. Charo. A mí preocupa moito que nese avance que temos acadado de tantos anos no tema do feminismo, que está tan presente no día a día, tendamos a polarizar as actitudes que uns bandos e outros bandos adoitan o contemplar o feminismo, ¿no? Parece moi importante que sexamos quenes de encontrar un equilibrio para que ese dereito que temos as mulleres de estar presentes en toda a vida, en todos os estamentos, en todas as facetas da política, da sanidade, da educación, do empresariado, dos medios de comunicación, temos que pôr en valor as nosas capacidades, non o noso xénero. E tentar que ese camino que se está traballando tanto a favor do feminismo non xenere unha polarización contraria, que faga que tanta presenza de esta autodeterminación que queremos quedar, que sexa máis un tema tamén de logros, en moito sentido, porque son logros nosos, que ninguén nos ten que pechar as portas, e que evitemos, de algún xeito, que eso se polarice en contra de nos, que penso que isto é moito que está a suceder en moitos casos, que hai un traballo importantísimo que temos que facer coas novas xeracións, que hai que seguir facendo, que hai que tentar que ese equilibrio educacional sexa real entre dous xemelgos, que as oportunidades sexan exactamente as mesmas para os dous, e que traballemos moito eso, o tema emocional, o tema cultural tamén, e o tema tradicións, que é importante, pero que, bueno, que hai que seguir traballando, pero que penso que vamos tamén en bo camiño, que temos moito conseguido, e que, bueno, que é un momento para seguir, non baixar a garda, pero para seguir en positivo. A ver, señora decana. A ver, eu sumándome a todas as compañeiras e tendo en conta que isto se chama Mulleres de Primeira e gustándome o concepto, eu creo que temos tamén que non se falou hoxe que transmitir este empoderamento tamén dende
os erros. Eu creo que a veces, cando falamos das cousas que brillan, e volvendo á luz do eclipse, temos que contar máis o todo que levamos aprendido dos erros, das cousas que non saíron, porque eu creo que un lastre para as mozas de hoxe tamén é o perfeccionismo, pensar que ou son perfectas ou pasamos do cero infinito, non? E todas aprendemos moito das cousas que pensamos que podíamos ter feito de outra forma e matemáticamente e que os erros son os fariños que che van poñendo o camiño do que queda por facer. Entón, eu creo que temos que normalizar que non somos perfectas e temos que ter a valentía de asumir responsabilidades. Eu creo que isto é algo que tamén hai que traballar, porque eu creo que é algo que as presiona moito e, ademais, que tamén é unha palanca moi destructiva. Que ando che, pero isto fixetes mal, sí, claro. E grazas a isto non sabes o que levo aprendido. Entón, eu creo que iso é algo que tamén temos que traballar, que poñer en valor. Dende logo, o do traballo en rede me parece fantástico. E asumir que dentro das nosas identidades están tamén as de ser muller. Cier, eu son de Ourense, son muller, son matemática e me encanta estar aquí. E creo que non teño que renunciar a ninguna desas capas e unhas son permeables con outras. E iso quere dicir que unha persoa que non é de Ourense pode estar tan satisfeita de donde sexa e unha que non é muller pode estar tan satisfeita e unha que non é matemática pode estar tan satisfeita do que decida facer na súa vida. As nosas sinais de identidade complementan a todas as demais e non nos fan diferentes, pero non sacan un espazo dos demais, non? Entón, esos sinais e a persoa que é machista non é un plano igualitario co feminismo, que é un mal xogo semántico que quixeron facer para dicir que estamos no mesmo sitio, e eu creo que non estamos no mesmo sitio. Imos deixar, imos empezar a segunda mesa con esta última reflexión e xa encadenamos o asunto, pero antes imos tomar un café. Grazas a todas por estar conosco, a Charo Barca, a Elena Vázquez Cendón, a Bea Coño del Río, a Marga Tojo. Un auténtico prazer, moitísimas grazas, sodes unhas tertulianas fantásticas. Grazas por acompañarnos, grazas, moi atentas que os vos vin a todas. Tomamos un café se vos parece e despois imos ca segunda mesa. Grazas. Gracias a vos.